días. Damos comezo, abrimos a sesión, damos comezo co primeiro punto da maioría, que é a aprobación da sesión da acta. Alguna alegación? Emilio? Bueno, decir que hai un error, hai dous nesta acta. O tema da cor de pega hai un problema. Que pasa? Que as actas oratorias, na verdad, que non as leo todas, pero casualidade, cando as leía había fallos. Ahora as leo, cuesta un casi total, hai varios errores. Entonces, na página 11, 14, perdón, no punto 7, aí a miña exposición non a entendo ninguén. Entonces, claro, que non a entenden os demais, vale, pero se non a entendo eu, dúas cousas. Eu estaba mal ese día ou estou ahora durante varios. Entonces, aquí pon a intervención do señor Muñoz, dice que, aínda que non votou os presupuestos, que considera unha obriga aprobados. Non. Muñoz pudo decir que, aínda que non aprobou os presupuestos, considera aprobar a conta xeral. Iso sí, está grabada, e me imagino que se o técnico un pouco de atención, pois van a decir isto. Despois, seguindo, no Concello de Mos hai 17 concelleiros, non hai 18. E hai aí algún punto onde figuran 18 en total. Entonces, máis atención a facer as actas. Porque, bueno, hai outro punto, en donde figuran 18 votos. E imagino que os que teñen o problema que se darían de cuenta, se é que as leen, pero parece ser que non as lee nadie. En verdad que non as leo. Bueno, pois, no mesmo punto, ao final da votación, aparecen 3 votos dun grupo político donde non poden votar 3 porque son 2. E aparecen 3. Ao final da votación deste mesmo punto 7, en ese mismo, no mismo punto, na página 14, no punto 8, ao final da votación, aparecen 18 votos. Alguna cuestión máis? Pois coas correccións de Emilio procedemos á votación. Votos a favor? Aprobámoslo por unanimidade. O segundo punto do orde do día é a aprobación ou modificación da ordenanza fiscal reguladora. Dictaminouse na comisión informativa con votos a favor do Grupo Popular, PNG, PSOE, os concelleiros non adscritos Emilio Muñoz e Paloma Represa e a abstención de Gañanos. Intervencións? Por parte deste grupo está a favor de que se regule de maneira conveniente esta nova ordenanza e vamos a votar a favor. Únicamente decir, bueno, facendo así alusión un informe previo de tesorería que se acompaña a estas novas ordenanzas, onde se di que bueno, que a previsión de recaudación no ano pasado, no ano 2017, era de 7.145 euros e finalmente únicamente se recaudaron 1.564. Pois aí únicamente queremos incidir que este partido tiña razón en canto a que a estimación dos ingresos estaba, bueno, sobreelevada, por decirlo de alguma maneira. Entendemos que, bueno, que isto demostra que estaban completamente inflados. Gracias, PSOE. Como xa informamos na comisión, pois estamos a favor de que se realice este imposto. Gracias. Legal? Emilio, Pablo, procedemos á votación. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Terceiro punto, nova senda Peonil no Río Louro, acta previa ocupación e resolución dos recursos. A proposta foi dictaminada favorablemente por maioría dos concelleiros que participan na comisión informativa, con votos a favor do Grupo Popular, a excepción do Gañamos, de PSOE
e dos concelleiros non adscritos e con voto en contra do delegado. Intervencións? Bueno, bo día. Nos, como vimos manifestarnos aí na Conde cando se comezou este expediente de expropiación forzosa, vamos a externos, si manifestar que nos estamos este grupo que está a favor de as illas Pionís, pero cando se realmente se respeta a lei e se teña en conta pois os veciños e veciñas para poder facer pois, unha senda onde realmente todos sexamos partícipes e non impoñamos o que un só grupo quere facer. Este expediente é un claro exemplo da maneira de proceder do goberno PP. Un goberno que non cumpre as propias regulamentos municipais como pode ser o de transparencia ou o reparto de subvencións. Un goberno que non informa a oposición onde van a invertir os cartos de todos os vecinos. Manipulan a información e improvisan. Este goberno non é un goberno responsable. Os tempos cambiaron e o PP sigue enfrascado nas políticas de fai 40 anos. Isto todo o digo porque este grupo, antes de que se supera nada da senda Peonil e se presentara nada, esperamos que estaba xa presentado na propia Confederación, no pleno 18 do 12 de 2017 se preguntou como estaba, en que momento estaba o proxecto da senda Peonil. O concelleiro Camilo nos responde que se informará cando corresponde. Nosa sorpresa foi que o 29 de 1 de 2018 se trae pois a aprobación inicial do proxecto de expropiación forzosa urxente. Este grupo non foi informado para nada deste proxecto, o cal era o seu percorrido, que recollía o que non recollía, e, bueno, non se nos informou de nada. Ainda máis foi a nosa sorpresa cando nese propio 29 de 1 tamén se aprobaba pois o proxecto en sí. Cando realmente o punto do pleno somente recollía a aprobación inicial da expropiación. Nunca se falou do proxecto que quería levar adiante o goberno do PP. E por iso manifestamos esta política que creemos que ten que acabar xa neste concello e realmente traballar sempre en beneficio de todos e todas. Grazas. Gracias a ti. Patricia. A ver, do Partido Socialista, sacando o objetivo en maio, no inicial, dixemos que para nós era un proxecto importante, era un dos que hasta nós, pois, que miramos os vecinos que o querían, que habíamos solicitado os presupostos xerais e todo, pero encontramos ahora os afectados que nos dicen que, dicen que se presentaron fora de plazo as alegacións, pero que eles que non tuveron a exposición a tempo, entonces que por iso que presentaron fora. Entonces, esa maneira, como se quixera ocultar a mellor información. Entonces, estar a favor de algo que non se ve que se fixo claramente, que se fixo con transparencia total, non podemos estar a favor. Entonces, vamos a externos. Gracias. Miguel. En todo este proceso de un principio para Obrega foi lamentable, pero ao principio o informe de Secretaría donde se avala a expropiación forzosa xa o dixemos, non sei que adjetivo puxen, pero bueno, ahora tampouco quero ser moi grosso nos adjetivos, pero é inaceptable, absolutamente inaceptable. E encima en ese informe se basan os demais. Se os demais se queren excusar, sempre se refiren a informe de Secretaría, pero bueno, ali cada un somos vecinos legal, facemos o que consideramos oportuno, non? O pleno foi 7 de maio, foi asignado digitalmente acta 22 de maio e en inspección pública non se fixo hasta máis tarde. Os afectados teñen que velo cando se pon no tablero de anuncios ou cando se pon na página web. Entón, simplemente confirmemos que data se fixeron ambas cousas e a partir de aí están fora de plazo ou non están fora de plazo. Paso que pase, solamente remitimos ao voto negativo de un principio que tivemos. Realmente, pido por favor que se lea otra vez o informe de Secretaría, porque tal como hicimos no pleno, había que expropiar non solamente este cacho, sino expropiar todo hasta Tui, según ese informe. Por
porque realmente está todo unha porquería, pero claro, ese cachiño está feito máis porquería, entón hai que despotearlo. Bueno, eu creo que a mí foi feito a propósito para esta obra, e bueno, todo ese proceso, desde un principio hasta o final, totalmente inaceptable. Gracias, Emilio. Bueno, eu xa desde o principio con este tema me estuve abstendo continuamente. Vou a seguir absténdome, aparte cosas contradiccións que hai, que sí, que dentro do plazo, que fora do plazo, exposición sí, exposición non, pois nada, continuo exactamente igual, é unha obra importante que bueno, que teño que aplaudira porque toca mos, me toca cerca, ainda que despois se mete no dedo, pero bueno, en estas condicións teño que estar. Gracias, Pablo. Eu penso tamén que é unha obra importante, non obstante, penso, teño dúdas realmente se os veciños afectados tiveron unha resposta correcta a esas alegacións. Todo o que dixo Belega e dixo tamén Ánimos, estou ao 100% con eles, e, por tanto, tamén moi boa esta. Gracias. Antes de contestarlle, llevo a dar a palabra a secretaria por alusións. Respecto ao tema da motivación esa motivación é precisamente para justificar a utilización de un proyecto de expropiación. O informe que hai, que dos aspectos en que é un informe consulto técnico e jurídico, a parte jurídica que se motiva o que establece a lei de expropiación forzosa, e despois hai unha parte técnica que vai máis o caso en concreto. Está claro que mellor podemos estar expropiando daqui hasta Tui, pero neste caso se centra en as circunstancias que hai nesos terrenos que están afectados por o proxecto. En canto ao tema de estas motivacións, que poden ser máis concretas, máis generales, non sei se cada unha de as interpretacións. Despois, o tema da mezcla, que é importante, que me digo das cousas que non deixen acercado no informe, o tema de dous afectados, que creo que son os que falamos en concreto, que dous personas que fixeron alegacións, pero que non son afectados directos, non son propietarios de terrenos donde se vai a ejecutar o proxecto, non lle afectan directamente, pois se presentaron alegacións. Esas alegacións tenen un plazo dun mes, porque se entende que é un recurso de reposición, ainda que non o din, que non teñen efectos formales, pero non, xa non entramos en eso, porque estamos vendo xa o plazo, e se inadmite polo plazo. Os afectados directos se notificou ese plazo de un mes empeza a contar desde que lle chega a notificación, ainda así está fora. As outras dúas personas que presentaron alegacións e que non son propietarios e, por lo tanto, non se notificou, sí que teñen razón de que presentar as alegacións e ese mes se di conta desde que teñen conhecimento do acordo. Os acordos de pleno se colgan no tablero de anuncios de contenio que establece a legislación e a fecha, a data onde se colgou foi o 23 de maio. A partir de aí empezaría a contar o mes que terminaría en junio. E teñen as alegacións presentadas no mes de xullo, 19 e 20 de xullo. Por lo tanto, tanto unhas como outras estarían fora de plazo. Tanto os titulares como as dúas persoas que alegaron a ser titulares de terrenos. Non lle diga a esta intervención porque non para que... Sí. Claro. Eu, para rematar este asunto que está debatido máis que de sobra, porque vivo a pleno xa unhas cuantas veces, falamos dele unhas cuantas veces, e non vou entrar en ese mollo político que creo que isto nos escoitará, Javier, vas ter que cambiar o micro. Non vou entrar nese rollo político que evidentemente non procede en unha obra. Sí. A ver, este creo que vai, sí. Pois non vou entrar no rollo político dunha obra que está suficientemente declarada de interés por parte de todos os que aquí nos sentamos, que todos nos encanta ir asunto dos veciños a decirle que o Gallá se pudiera prolongar o Paseo do Louro ata Porriño, ata Redondela, ou ata o límite, neste caso por Redondela, pero ao final quen ten que ser capaz de facer unha obra ou non facela é o goberno. Entón, eu sei que estarían todos encantados de chegar ao mes de maio e cando vexamos o programa electoral de fai 4 anos decirle aos veciños que somos uns incompetentes. Pois non,
non lle vamos a dar ese gusto. Pois que no rollo político, miren, non vou entrar. Esta é unha obra que tuvo un procedimiento impecable. Levamos casi 2 anos con isto. Eu mesma fun a Louredo a reunir os veciños todos. Eu mesma. Co concelleiro de Louredo, co concelleiro de Patrimonio e cos técnicos da obra. Eu mesma. O sea que transparencia hubo toda. O plazo de alegacións o que necesitaron. Eu mesma atendín a veciños que viñan a preguntarme dúbidas sobre isto. Levamos 2 anos con isto. Oiga, mire, que me intentan decir aquí? Que si isto é unha cacicada, que si non somos transparentes, de que ha formado o Partido Popular. Moi ben, moi ben. Pois, exactamente, en maio nos veremos as caras. Entenden? Porque isto vai ser o goberno que vai a seguiremos dentro de 4 anos máis. Que o sepa, o digo así de clara rotundamente. Este vai a ser o goberno dentro de 4 anos que seguiremos. Porque os veciños o que queren é xente seria gobernando. E non cuentistas. E non cuentistas. Que o único que saben facer é cuento barato. Entonces, esta é a proposta que truxo a alcaldesa nas eleccións. Esta é a proposta que a alcaldesa iniciou o trámite fai 2 anos. Me preocupei de buscar os fondos e, evidentemente, o sendeiro polo Louro ou se fai así ou non se fai. De que estamos a falar? De fincas rústicas afectadas polas augas de Galicia, pola Confederación, pola Lei de Augas e que solamente valen para el regadío. E, polo tanto, a mí me encantaría que o sendeiro fora por donde vai hoxe, pero a Lei de Augas cambiou. E, polo tanto, ten que ir un pouco máis hacia arriba. Ou se fai así ou non se fai. Eu decidín que o vamos a facer así, porque os veciños queren que o sendeiro se continúe. Con respeto que merecen os veciños, porque, repito, tuveron toda a información pola miña parte, por parte da secretaria, por parte dos técnicos, e, desde logo, tuveron o tempo para poder presentar alegacións. Por moitas voltas que lle demos, non se pode facer o paseo do Louro por onde vai. Repito, porque a lei non o permite. Por tanto, é decisión do goberno, e o goberno quere que o paseo se continúe nas condicións que manda a Confederación. Eso é o que eu teño que decir. Alguna intervención máis? Sí, Miguel. Non quero volver a falar no pleno, simplemente todo o mundo quere eso, creo que as formas non foron correctas, pero bueno, xa se falou. O que sí, quero, xa dixen unha vez, estas personas que non están de acordo co proceso en sí mesmo, van a meter ao xulgado. Por fin, alguén neste Concello, en vez de berrar e tal, vai realmente ao xulgado con algo, e un poquito son preguntas estes cidadáns que, polo menos, teñen as ideas claras e se está todo bien, non hai problema. O xulgado decidirá a xuiz se sabe feito mal. Me parece moi ben, para eso está aquí a secretaria. Eu, desde logo, non me atrevo a tomar un acordo en pleno que teña un informe desfavorable da secretaria do Concello. Non chegou ese día ainda. E, polo tanto, obviamente, claro que o xulgado está aí para que todo o mundo vaya e reclame. Por suposto que sí. Pero, desde logo, eu teño que ser coherente cos meus feitos. E, polo tanto, non podo deixar que veñan para mos 300.000 euros, pois porque un veciño reclama algo que a secretaria me dice que non ten razón. Comprendes? 300.000 euros para un paseo, que se non é para mos é para Tui, ou é para Porriño, porque a Confederación os contos os ten aí reservados. Ou son para nós, ou son para outro concello. E digo eu, cal é o motivo de que non se paga o sendeiro? Eu non o encontro. Todo o mundo ten dereito a reclamar, todo o mundo ten dereito a defender as súas fincas. Pero o Concello ten que ser obxectivo en canto a eso. Entón, o sendeiro do Louro ten que ir por donde marca a Confederación. Que nos gustaría máis abaixo? Desde logo que sí. Pero podemos optar entre facelo así ou non facelo. Eu opto por facelo. Sí, Camilo. Eu disculparme que me incorporei tarde, non me interveniste, pero me parece increíble, señora Aldea, que veña vostede aquí a falar, a decir que lle parece moi ben que os veciños vayan por primeira vez ao xulgado a denunciar ao Concello, cando vostede corporativo presupoño que confía nos técnicos e que aquí se fai un pleno. Entón, lle está falando unha secretaria e fala un xurídico de firme que cumple todo o que ten que cumplir e vostede dice que aplaude que vayan ao xulgado. Entón, que pasa? Non confía nos técnicos que ten o Concello? E despois, aparte, que veña a falar de falta de información cando levamos 2 anos, donde poden presentar alegacións unha e outra vez, cando indo a corriba de presentaren as alegacións fora de prazo
Ainda se lle convoca a persona que presentou as alegacións tanto por parte da comunidade de usuarios de augas como en representación do resto de veciños, se convoca, se ven ali no plan que se reuniu, porque ten que explicar ya a secretaria, no plan que se reuniu intentando gravala e amedrentando, entende, ven vostede que ven a defender. Ven a defender a unha persoa ou ven a defender unha obra que é necesario para o noso concello, porque ao final usted non ten máis que ir aí ao Paseo do Louro e mirar toda a xente que circula por aí, toda a xente que é usuaria dese paseo, e o que se trata de mellorar. É dicir, aquí levamos 2 anos traballando sobre un proxecto. Nos reunimos cos veciños, se falou cos afectados, se deu un tempo a alegacións e a xente pudo responder e alegar o que considerou. Hai un servicios técnicos do Concello e uns servicios jurídicos donde contestaron ou dixeron que tiñan cabida ou non tiñan cabida as alegacións. E vostede ainda por ello, ainda ven aquí dicindo que aplaude que vayan a un xulgado a denunciar o Concello. Mire, eu sinceramente me parece increíble a súa falta de responsabilidade. Primeiro, non defender os técnicos do Concello. Aquí hai unha secretaria que está falando e que está dicindo que cumple todo o que ten que cumplir. Entonces, mire, eu a verdade que me parece increíble que moitas veces, e aquí escuitei por parte de Gañamos no seu momento, por parte de outros grupos, cando en obras andábamos aí as voltas, isto que había que expropiar. Por unha vez que se colle e se dice, bueno, perfecto, había unha gran parte de veciños que estaban a favor do proxecto, pero ao final, cando se ten que ir a unha expropiación, hai que optar e pagarle a todos, evidentemente. Non van a uns ceder gratuitamente e outros expropiarle. Entón hai que expropiarle a todos. Vale? Non quere dicir con iso que estuveran todos en desacordo. Porque había unha parte importante que estaba de acordo co proxecto, que lle daba igual ceder sin ningún problema. Pero cando hai 5 ou 6 ou 10 que non queren ceder, porque estaba falando de 30 propietarios, non de 10, cando non queren ceder, pues entonces hai unha expropiación, vai ser a todos, evidentemente. Vale? Pero a xente tamén é consecuente e dice, oye, mira, pues se hai que ceder, cédese. Obviamente a alcaldesa acaba de explicar de que non pode ir nas mesmas condicións que está o paseo existente, porque a Confederación non o permite. Entonces, a legalidade por encima de todo, es decir, pues habrá que ir por donde se pueda ir. E así, tratando de respetar, porque se tuveron a ben mirar o proxecto, ven que se respetan zonas que xa hai camiño existente, o que se fai é simplemente mellorar ese acceso. Non se vai todo por finas, se aproveitan zonas de camiño que se fan melloras neles. Entonces, a ver, de que estamos falando? Porque aquí ao final, cada vez que ven isto, parece, non sei, sinceramente, non sei, parece que estamos arrasando con casas, non sei, porque ao final, algo que se trata de que sea un ben, oye, un espacio de disfrute, de uso de disfrute do resto de veciños, parece que estamos aquí, non sei, que estamos facendo. Porque ao final dicen falta transparencia, que non se fala coa xente, a mí iso me molesta bastante. E máis cando levo 2 anos con isto, me molesta máis todavía. Porque estuvemos con uns, con outros, se foi a Louredo, se lle explicou, estuveron ali os afectados, se lle convocou a todos os afectados, lle explicaron os técnicos o porqué. Ali a xente falou e dixo como tiña que, pues, o que quería decir. Vale? O sea, se presentan as alegacións, a secretaria os atende ainda por riba, a petición miña e a petición da alcaldesa de que fora un representante a explicarle porque esa alegación estaba fora de prazo e demais. E ainda así, seguramente na grabación dese señor consta donde se dice a secretaria e decir, oye, mira, independientemente disso, independientemente de que esté fora de prazo, se hai cousas que se podan mellorar con esa alegación que se podan atender, pues oye, bótalle un vistazo. Pero, a ver, Miguel, que estamos a defender? E ainda por riba, ven vostede a defender de que o metan no xulgado. Pero mire, a mellor estou totalmente convencido do que dixo a alcaldesa, que vamos a seguir sendo goberno. Pero se non fora así, e vostedes por aí gobernando, seguramente desde este lado non lle diríamos nunca que aplaudimos que levan ao Concello xulgado. Isto non claro. Gracias, Camilo. Procedemos a votación. Sí, bien. Ben, se fixéramos, reservado, non se farían as cosas como se fixeron. Eso en primeiro lugar. Paseo do Río Douro é un hora usuario bastante. O que ten que fazer a Concepción Hidrográfica é evitar os entullos que levan 2 anos tirados ali abaixo. Pero que ten que ver iso? Bueno, eso entre outras cosas, aquí vamos a parar. Insisto, orgulloso de que por fin aquí a un cidadán que non ven solamente aos grupos políticos a queixarse, a ver se podemos
falar co goberno, non? Por fin, alguén neste concello colle, vai coller, e va onde que quieras lugar. E se estiver aí, tira por seu canto, por fin alguén bota de valor, simplemente, si ten razón, os dirán, non pode entrar en ninguna polémica máis. Os dirán, ou determinarán si está todo dentro do plazo, e todo correcto, é verdad que non vou entrar en ninguna valoración. Vale, está suficientemente debatido, vamos a proceder a votación, abstencións, gañamos PSOE, Emilio e Pablo. Votos en contra, Miguel, Benegat, votos a favor, Partido Popular, queda aprobado con mayoría. Resolucións de comunicación, robos e preguntas, e pasamos á proposta desta moción conxunta en defensa das mulleres co problema de endometrose. Dou a palabra á concelleira Sara. Bueno, como sabedes, llevamos a comisión informativa esta moción que nos remite a Asociación Querendo de Mulleres con Endometriosis, donde nos solicitan o apoio a esta doenza que xa vos comentei que o retraso medio de diagnóstico de 8 anos. Non sei se queredes que a lea, pero é bastante larga. Hai falta que a lea? Por nos? Votamos entonces a proposta. Hai unha... Os que piden son 6 puntos, son bastante largos. Non hai un final, non? Vale. Si está acordada por todos os grupos, entonces procedemos a votación. Votos a favor? Sí, eu quería aclarar, por favor. Sí, sí. Nos vamos a votar a favor da moción, estamos de acordo, pero xa que se impone a moción o diagnóstico medio é de 8 anos, pediría tamén que ademais das jornadas de formación para o persoal sanitario, que se pon no punto 1.1, que hai tamén jornadas de información para a población en xeral. A xente pero a parte da xente profesional, o público en xeral, porque se fagan charlas... O como punto 5. Há unha pregunta. Isto non foi xa falado por todos os concellos? Sí. Pregunto. Bueno, pues procedemos a votación. Votos a favor? Sí, Miguel. Quedouse de mandar un encabezado xa preparado. Cambiado. Da igual, porque un encabezado é a corporación, pero bueno, quedouse a facer. Sí, non sei se mandou a separar. No, da igual que al final... A ver, quedóse de mandar un encabezado en nombre da corporación, pero el texto é o mismo. Sí, o texto é exactamente o mismo. Vamos a votar. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pero pasamos a robos e preguntas, e para evitar a situación que se deu outro día, e que non me apetecería repetila, nin ter que pedir un concelleiro que abandone a sala. Entonces, aquí non hai tontos e listos e tontos, aquí somos todos iguales de listos, vale? Entonces hai un regulamento donde dice que cando termina esta parte do pleno, o pleno está rematado o debate. O que procede agora é que os concelleiros formulen robos e preguntas en un tempo de 5 minutos, toda a oposición. Eu evidentemente sei que é imposible facer eso. O que non vou a permitir é que o grupo de Gañamos crean que son máis listos que o resto e voten aquí media hora, porque se lles deixo están media hora e abren un debate e o resto dos grupos, pois ao final fan preguntas realmente que hai que facerle ao goberno e en 5 minutos está terminado. Por lo tanto, non quero entrar en debate, vostedes formulen os robos e as preguntas sin entrar en debate. Formula o robo ou formula a pregunta. E se queren debatir, presentan unha moción que se debatirá no seguinte pleno. Perfecto. En todo caso, a intervención de 5 minutos eu entendo que, según o regulamento, é por concelleiro. Non. Non é para toda a corporación. Por favor, se pode ler a secretaria. Leer non. Secretaria, infórmenos sobre o regulamento. O regulamento di que existe un tempo de 5 minutos para que no seu conxunto se formulen con os señores concelleiros. Porque no seu conxunto se formulen polos señores concelleiros. Volvo a repetir que isto non ocurriu nunca. Ten que aclarar isto, porque aquí, pois, todo o mundo, coa coherencia coa que ven o pleno, pois o pleno rematou o debate e agora entramos en robos e preguntas. Pero debido a que vostedes pretenden que emplece outro pleno agora, lles digo que non vai a ser o caso, porque no momento que eso ocurra, les retiro a palabra e se non mantén en silencio se van da sala. Formule os robos e as preguntas. En todo caso, por nós que facemos son robos e preguntas, e así como vostede se somete aos 5 minutos para todos os concelleiros que cantan robos e preguntas, tamén non lle pediría que se someta ao seu tempo cando interven, porque vostede con creces.
Mire, non se olvide que o pleno o presido eu, e polo tanto son eu a que quito e dou palabras. Sí, pero as normas son para todos. Efectivamente, pero o pleno preside a alcaldesa e ao final a alcaldesa non ten nunca límite, se non lea ben o regulamento. Lea o regulamento e a alcaldesa non ten límite na palabra, de acordo? Eu sei que non lle gusta, pero isto é democracia, sabe? Non é a... Tal como platexa vostede non é democracia. Mire, deixen de reírse, porque non fai graza ninguna, A mí sí. Deixe de reírse e non interveña porque se vai fora da sala. Formule os rogos e as preguntas. Ben, en primer lugar, en relación á obra que se acaba de urbanizar, que enlaza o barrio Casal da zona de Buxeiros, hai veciños que están demandando a instalación de diferentes bancos ao largo da beira rúa para poder sentarse, para poder descansar no tránsito por ese lugar. O que pedimos é que se coloquen bancos en lugares estratégicos ou longo estrial onde non obstaculicen o paso para os peatones. Eso en primeiro lugar. En segundo lugar, pois tristemente, para escarme público do seu goberno, pois acabamos de ter noticia a través da prensa que o Concello acaba de ser condenado a abonar 12.000 euros por daños psicológicos e morales a un veciño por a deixación de funcións do seu goberno, do anterior e sobre todo do seu goberno, o non para realizar unha actividade tóxica e contaminante dunhas naves industriales que se encontran en frente do pabellón da Peña. A nosa pregunta é se xa lle indemnizaron a este veciño. En segundo lugar, canto tempo van a esperar para paralizar a actividade legal destas naves situadas en fronte do Colexio da Peña, que por outro lado quixeron legalizar no seu día, que carecen de licencia para tratar estes produtos químicos e hoxe día están operando, é dicir, entendemos que unha licencia subterfuxo para o acoso, pero siguen cooperando con a mesma actividade molesta e insalubre. Pedimos que se lle envíe a este veciño unha carta ou un comunicado oficial por parte da alcaldía donde se lle pidan disculpas por o trato recibido por parte do Concello e se lle garantice que se van a tomar todas as medidas necesarias para paralizar a actividade daquelas empresas que lle causaron eses danos á súa saúde. Porque estamos falando de danos á saúde, non estamos falando de daño material. Bueno, isto, a minha pregunta é por o tema da senda do Parque da Pesqueira novo que está proyectando na beira do Río Louro. O goberno, sabendo que a ubicación do novo Parque da Pesqueira na parroquia de Mos é unha zona inundable por Río Louro, nas crecidas de inverno vai continuar con estas obras? Continúa. Sí, estou se me equivocar. Bueno, nos, por parte do goberno se ten anunciado unha creación, bueno, ahora sí, para facer un novo parque, pero pude comprobar se iniciaron, están iniciando hoxe as obras do novo parque na feira de Buxeiros, que nos queremos preguntarlle, non se lle ocurriu que era mellor por unha cancha ou para practicar outro deporte ou outros elementos, xa que na mesma zona xa disponemos dun parque infantil. Parecelle lógico repetir o xa está feito. A pregunta está na feita. Parece lógico repetir o que xa está feito. Preguntarme a un momento aos veciños as súas necesidades e demandas nesta zona. O goberno ten coñecemento de unha denuncia que está facendo os veciños do camiño do Cacheno na avenida de Rubullón, donde por unha actividade que está exercendo unha empresa de reciclaxe que se chama AVI, que está xerando uns malos cheiros, tamén a súa actividade é de reciclaxe de plásticos e algo máis. Se atopan eses anacos de plásticos repartidos por todas as vivendas, parcelas e camiño. A pregunta é se o Concello ten coñecemento desta
desta demanda dos veciños ou denuncia dos veciños. E aquí quero facer un rogo. Recibimos queixas de varios veciños e veciñas respecto á empresa de Ciclas Avi. Según a vecinanza da zona, é habitual que a extracción desta empresa despidan insoportables cheiros a peixe podre. Que se agravan cando se producen chuvias, que se baixan aguas turbias polo rego das aguas pluviais, generando uns cheiros insoportables. E tamén nos topamos con restos do material que recibe esta empresa nas nosas parcelas, nas nosas eiras e tamén polo noso viario. Tamén temos que soportar un tránsito de tráfico pesado e en horas puntas un tráfico tamén de vehículos que estacionan nas nosas entradas e saídas das nosas casas, ocasionados polo colexio que se sitúa na mesma zona. Por iso todo este grupo solicita ao goberno que actúe para evitar os conflitos que está nesta empresa e esta actividade está generando os veciños e as veciñas do camiño do Cachero. Hai unha parcela que se sitúa no polígono do Casal, justamente na saída da 55 en dirección Puxeiros, antes justo de Vimbelola, onde están producindo recheos de terra e tamén de formigón prefabricado. Queríamos preguntar se esta empresa que está dando esta actividade ou este propietario ten permiso ou licencia para poder realizar esta actividade. O goberno entendo que sabe que a Comunidade de Montes de Tamega tuvo fai uns días unha asamblea xeral onde se plantexou a todos os comuneiros o rechazo e de cheo do proxecto macrocentro comercial que quere facer o señor Mourinho nos montes comunais e nos montes de Tamega. O goberno anuncia sendas piorís, parques para mellorar a calidade de vida dos maiores e dos miúdos. Cando vai convocar os veciños de Tamega e explicarlle o que vai facer vostede cos montes de Tamega? Mira Arévalo mintiu os veciños cando manifestou no pleno de agosto que non vai efectuar ninguna expropiación forzosa nos montes de Tamega. Rematou. Gracias, Aurora. Bos días. Solicitábamos a colocación de bancos na rúa recentemente urbanizada entre o barrio de Casal e a entrada na rúa de Ludeiro. Compañeros, o siguiente. Transformador do parque de multiusos. Hai un ano, cando se anunciaron que iban a facer un parque infantil ao carón de multiusos das Pozas, avisámoslle que a beira desa parcela de multiusos existe unha subestación transformadora eléctrica non soterrada. Indicámoslle a necesidade de solicitarlle a compañía eléctrica que tomara as medidas pertinentes para paliar os efectos prejudiciais para a saúde. Fixeron algo ao respecto, fixeron unha respectiva solicitud á compañía eléctrica, revisaron esa súa excepción eléctrica. Esta é sobre a supresión de barreiras arquitectónicas nas dependencias municipais. Dende decembro do ano pasado, que saliu un noto de prensa, anunciaron melloras en tema de accesibilidade nas dependencias municipais. A día de hoxe, casi un ano despois, que se fixo para solucionar estas deficiencias, aparte de anuncios, titulares e fotos? Está algo de independencias municipais algo feito a este respecto? Eso está. Bueno, Patricia, vamos alá. Quería preguntar, o alcantarillado de Pereiras, na parte da zona de abaixo, se conectou, se está solucionado xa o tema? O non, O non, si porque non se enganchaba porque... Sí, está de feito, me hablaba con o consorcio e xa tiña a Venosa, xa vamos a
pero que o bombeo tiña que dar que non se directamente por E de canto tempo estamos a falar, máis ou menos? 15 días. Se vai a empezar, pero de todas formas son vecinos, non foron conectados todos. Temos que informar de que outro día que era Miguel, ¿no? Que falaba cando pusimos a pleno o saneamento de Pereiras, que finalmente pues, asume máis de matar aguas, ¿no? Sí. Outro día pusimos unha previsión que Miguel entendía que era porque o Concello estaba negociando as anualidades ou financiación de aguas de Galicia. Ah, sí, o saneamento de Do novo saneamento de Pereiras. Bueno, pues anuncio que efectivamente o Concello dos 400.000 euros asume 150.000 e o resto fai Aguas de Galicia. Para que fose máis así, porque tiñamos un compromiso cos veciños de que se iba a iniciar este ano, creo que todos saben como funciona a administración autonómica, que é moito máis lenta que a local, non? Entonces, nos decían en Aguas que eles asumían a súa parte, pero que era inviable poder empezar a obra ahora. Entonces, sacamos a concurso na Comisión de Goberno do outro día os 150.000 euros do Concello, empezou a contratación, agora o resto, hasta os 400 e pico mil, se dividiu xa o proxecto, se lle enviou a Aguas de Galicia, pois eles empezarán a contratación en xaneiro, porque é xa con fondos do ano 19. Entonces, bueno, pois eu o que espero é que as obras sexan unha a par da outra, é dicir, que o que traballen á vez, ou que cando termine a nosa parte, que vai ser máis rápida, empecen xa eles. Pero, bueno, que decirles que está ese tema solucionado. Esperemos, porque a zona que falta, e sabemos a uns vecinos, pues, que nos debía que o que se está... Entonces, pues sí que é necesario, o antes posible. Despois quería na carretera, na de Porriño a San Cosme, na 331, na Beirarrúa, sabes que deixaron uns, como así, uns socavos largos, non? Debe ser os jardins, para plantas ou algo, pero non ten nada. O ano pasado no inverno, cando se enchía, non xa caiu alguna persona. Entonces, pois, a ver se se van a poner algo ou como se vai a facer. Porque ahora ven o inverno, ven a chuvia, ven todo. Sí, eso Sí. O senón habrá que poñerle algo, porque a ver, algún vecino xa caiu ali, porque vas andando, non contan co cruzan, non contan co... esa caiu. Entonces, que se debe unha solución rápida. Esa sei que da xunta, pero a xunta pues, tendrá que... para iso, o deixo feito, o mal feito, non? Nada máis. Gracias, Silvia. Sí, eu quería pedir unha vez máis que se mire a forma de botar as ramas dos árboles do camiño do monte, porque hai uns meses cando comentei, ainda deixaban pasar un pouco o alumbrado público, pero agora non se mira nada. É xa que decir do estado do camiño. En donde? No camiño do monte. Onde cambio pasando por aí? Xa certo, que está facendo ahora está todo. Cambio. Cambio do mundo. É que creo que as árboles son privadas. Pero eso ten que cortar a empresa de electricidade. Pero eso porque no Pero ten que cortar a empresa de electricidade. Si está ao lado da parroquia, eso lo tiño da luz de intimidade. Eu unha vez unha empresa cortou uns árboles porque era unha salvajada moi bien. Vale, que a veces non son ramas, ten que cortar o problema. Non sei que non debe cortar, pero a verdade é que o alumbrado público ali non se nota. Claro. Gracias. Miguel. Hubo unha charla hai tempo sobre o cáncer de colon, e creo que estaba así tamén, non pude ir, e dixeronme que, bueno, a Xunta está facendo unha campaña que nos entregou, que mandar a casa os botiños, que Mos non estaba dentro dese plan. Entonces, creo que falar así de que ibas a falar por a Xunta, como hai algún tipo de traballo en ese tipo para que a Mos cheguen esos botiños ou as casas. A responsabilidade parece que sí que algunha xente chegou, pero que iban a falar dentro de saúde para que chegara a todos os vecinos. Pero que sí que algunha xente debía chegar. Ali na reunión comentaron que algunha xente que non, pero falei con sanidade, con Ángeles Feijó, que dixo que iba a poñerse en conta con o Centro de Saúde para que chegara a todos os pacientes. Vale, e xa aproveitando xa o último traslado de médicos, isto a semana pasada, así, vamos, o centro de José un caos, ahora mismo, foi unha pelicita, me daban para 22 de novembro,
sea, esto es un médica, un caso concreto, pero vamos. Cita el médico de cabeceira. A ver, parece que se marcharon 3 médicos, vinieron 2, a que tiña que vir no terceiro sitio, esta de baixa. Entón non a cubriron. Eu teño que estar de unha reunión co Conselleiro de Sanidade, precisamente polo tema do centro de saúde e da transferencia, entonces, bueno, pues ven moi ben que vale isto. Comentario porque, bueno, reconcidio a que non ven, vamos. Sí, xa vou comentar, sí. Moi ben, Emilio. En principio decir que, bueno, o vin reclamando pleno tras pleno e ao final se conseguiu de que os nudos de unión da A52 e A55 por lo menos sean decentes, tampouco especiales, pero sí decentes, menos mal. Non sei se se consultou o tema das señales que hai de direccionales nas entradas da Nacional 550, porque sigo considerando que non deben estar na altura reglamentaria. Desde un coche sentado normalmente impide a visibilidade cando un se vai incorporar á carretera, a Nacional 550. Creo que esas señales non poden estar no sitio que lle corresponde o que marca a lei. Eso ten que estar mal colocado. Xa o pedí aquí en outro pleno, non sei se se consultou eso ou non. E, bueno, por último, dicir unha vez máis alto e claro, como veciño de Mos, porque aparte de concelleiro, si son veciño de Mos, dunha maneira ou doutra, pois moi vinculado a temas que hubo aquí e siga dentro na parroquia de Mos, non podo ler, hai que ter moito cuidado coas notas de prensa, porque casi sempre salen moi cruzadas, hai que lerlas a veces un par de veces para saber exactamente o que queren decir, pero claro, o que non pode ser posible, ni se pode tolerar, é que en Mos hai unha fundación creada que gestiona este edificio onde estamos sobre o seu entorno. Entonces, esta fundación está representada por 3 asociacións, Montes Veciños e Círculo Cultural. Non podo consentir como veciño que se lea na prensa unha nota tan despreciativa e que poña en duda incluso a seriedade da Fundación do Pazo de Mos. Entonces, a Fundación do Pazo de Mos puxo a disposición do Concello para solucionar un problema de viabilidade, de circulación, de eliminar os coches de aquí do entorno do Pazo, e puxo a disposición 6.415 metros para facer o vial de circunvalación aquí. Eses 6.415 metros por 44 euros non dan 90.000 euros. Entonces, a conclusión que podo chegar calquera sin conocer ese tema, incluso xa nin siquiera fai falta ser fora de Mos, e o mellor algún concelleiro tamén, pois diría, bueno, tampouco foi tanto que deron, foron 90.000 euros, pero é mentira, son 6.415 por 44 euros o metro. Entonces, iso deja entrever e o que compraron eran tontos, pero non, fixeron unha gran gestión e aparte, sin lugar a ninguna duda, aprobada en este mismo sitio por los concretos. Entonces, esas cuentas están claras. Non había por qué sacar esa cantidad e generar esa duda, porque despois se ve corregida e quedou ainda peor. Pero isto xa me consta a mí. Unha nota, cando sale corregida na prensa, todavía queda peor. Pues non. Entonces quería que quedara moi claro de que esta nota foi feita de mala maneira ou con pouca atención, foi transmitida na prensa peor e foi corregida peor. Entonces, o que si puxo a disposición de solucionar un problema do Concello, cousa que non se fixo en outra parroquia, que por uns columpios colocados en unha parcela hubo que comprar. Pois aquí para solucionar un problema que ao fin e ao cabo se pudo esperar, porque o Concello tendría que expropiar e dar 90.000 euros por eses terrenos. Esas cantidades sobraban. Eso pode ser unha gestión interna do Concello, donde teña que poñer cantidades e justificarse. Esos datos económicos sobraban, e máis ainda para generar unha duda. Entonces, por favor, máis atención coas notas de prensa.
Emilio, estou totalmente de acordo contigo. No fondo, queres transmitir que esta parroquia, vou rectificarte con todo cariño, pero non é a fundación, é a Comunidade de Montes a que lle cede ao Concello ese 6.415 metros. A Comunidade de Montes. E ademais aí sí que son eles moi meticulosos. É a Comunidade de Montes. A Comunidade de Montes de Mos lle cede ao Concello 6.415 metros que lle costaron casi 300.000 euros. A primeira disgustada son eu con esa nota de prensa, coa rectificación máis. Bueno, pois como me gustaría que quede moi claro o papel desta Comunidade de Montes no Concello, pois cando empecen as obras, porque antes era difícil que nos volvan a recoller esta noticia, e para que salga todavía máis pequeno é mellor que non salga, pois cando empecen as obras farei todo o posible para que haya unha repercusión clara de que a Comunidade de Montes de Mos lle dá ao Concello, unha vez máis lle tende a man, en este caso son casi 7.000 metros, que pagou por eles a Comunidade de Montes casi 300.000 metros para que todos nos beneficiemos destas instalacións, dese vial, para que non se destruya o entorno da rúa e demais. O sea que, totalmente de acordo, pero hai cousas que non tienen solución, hai que darlle un pouco de tempo. Pablo, Emilio, perdón. O que sí sería conveniente é que non haya máis correccións, porque como hai a outra vai ser peor. O sea, correccións cero, dejemos o tema así xa. Porque, xa digo, como se intente facer outra corrección, vai no a torcer moi, pero bueno, porque é sempre así. Vale. Gracias, Pablo. Eu quero contar polo tema o camiño do Rosalino en Sanguiñeda. Pasan camións de tonelaxe, eses camións van hacia a zona industrial, e me dicen que non se sabe como un camiño veciñal pois ten que soportar o paso deses camións por esa zona, en vez de utilizar o camiño de entrada, a carretera de entrada ao parque industrial. O camiño Rosalino vai ser descartado. Sí, é certo que está dicindo, porque eu xa me pagaba máis un camión. Ao principio, eu pagaba camións, incluso falei con veciños, era tanto que estaba falando ali de que había camións, incluso fomos a tallar salóns, me dixo que o mío pasaban 2 outros ao día. E é certo que últimamente está pasando moito. Se outro día parei un trailer que iba equivocado totalmente, entrou por ali arriba. E dixi, pero este non me iba a señal que pon 5 toneladas e media. Sí, mas eu era por isto. Mas eu estou perdido, non sei por onde entrar, tenho que ir a este sitio, e a verdad que dixi, pois agora se tira para arriba, porque cando iba ele sí que tiña que ir por esa carretera, porque se non me nada máis prende o máis loco se puñera. Pero é certo que últimamente está se puñendo, pasando moito máis camións. A solución que eu teño que plantear a Luís, que non falei con ele, a señal de 5 toneladas e media está só para baixo. Cal é o problema? Que non está da parte de arriba. E moitos camións veñen da parte de arriba hacia baixo. Sería colocar unha señal da parte de arriba. Que pasa? Que temos un cruce que ven da salida do polígono, da salida da autopista, da autovía, que van por Cerqueirás, e salen os coches e os camións salen ali a... Entón habría que poñer no Cerqueirás, onde está a rotonda, poñer unha de 5 toneladas e medio tamén prohibido por campo de fútbol para arriba. Porque se non chegarían ali a salida de Rosalino, tanto poden ir para a izquierda como para a derecha. E outra de baixada tamén, outra de 5 toneladas e media. Eu vou falar con o meu compañero e que faja, porque sí que é certo que... Con motivo das obras que se mire todo eso agora. Sí, é o asfalto empezará... Sí que teña razón, non? O asfalto se fará agora, Pablo, antes de que remate o ano, estamos pendientes de que a Diputación nos envíe a resolución, temos o contrato terminado xa, se abre sobre 14, non? É dicir, que este mes deberían de empezar a asfaltar, ou se a Diputación nos manda a resolución. Outra pregunta máis, agora que salido o asfaltado. Veciños do camiño do monte me dixeron, contarme que aquilo que estaba tamén preparado para asfaltar, non sei se vai asfaltar, se non, dixeronme que se vai asfaltar aquilo. O que está preparado, o que non sei que estamos facendo aí, é para meter a alcantarilla, o primeiro que asfaltar. Claro, non sei, está para meter a alcantarilla no camino. O do monte é de Visilio. Sí. Claro, entón vamos a meter a alcantarilla. Se o proxecto xa, está feito o proxecto de zona, é que antes de meter a alcantarilla das
casas, que vais hacia o polígono, para las pistas que hay. Bueno, Muy bien. Señores, muy buenos días a todos. Levantamos a sesión.